Bueno, vou vos pedir que vayades sentando porque sí que imos comezar con esta mesa. Dimos de moitísimas voltas o nome porque queríamos condensar algo e ao final, entre o equipo, acabamos chamándote o Chío, Oliveira e as Raíces. E logo xa imos desgranando. Se alguén está triste ou alguén está contento porque pensa que unha conversa sobre fútbol, non vai ser. Así que xa o sinto polos contentos e os tristes, parabéns. Imos falar de outra cousa. Para poñer así un pouco de contexto, que non vai facer falta porque xa o sabedes, no 2001, na conta de Twitter de Radio Vigo, preguntouse aos seus seguidores quen querían os vigueses e as viguesas que compuxese o himno do centenario e deron 4 opcións, ¿no? Que eran Eladio, Siniestro, Carlos Núñez e Iván Ferreiro. Bueno, gañou Siniestro, bla, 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 deu igual. Porque de repente aparece por aí unha persoa, el madrileño, que puxo un chío preguntando se podía facelo el como voluntario, así, sin que ninguén lle pedise, que isto xa volvo a preguntar a ver se estaba amañado ou non. O caso é que de 2 anos despois, a Oliveira dos Cenanos forma parte xa da historia do clube, tamén parte da historia galega e saiu moitísimos medios internacionais, no New York Times, na revista Billboard, en The Guardian, bueno, que estades fartos de vela, pero fartos con o noso logo deste ano, fartos ben, non? Despois disto, viñeron moitas cousas que nós non esperábamos. E vou lelo para non deixarme nada atrás. A campaña Non pode ser máis daqui, que gañou premios Paraugas e os premios Mestre Mateo, accións culturais nas previas dos partidos con artistas galegos como Abraham Cupeiro ou Fillas de Crasandra, o documental cinematográfico sobre o Entroido, que eu son de Ourense e agradecín, unha vez vin aí un vídeo e dixen que fai un peliqueiro metido. Si non é de Vigo, e despois entendín que estaba desfacendo outra cousa. O caso é que o compromiso do Celta por unha comunicación baseada nas raíces empezou e eles van contarnos un pouco como está indo, como naceu isto e como vai seguir. Pero para entrar así un pouco en calor e para ter un poquinho de festa de ritmillo de Sandunga, vou pedir que nos poñan un pequeno vídeo que nos mandaron estes chicos. Que Bueno, un aplauso. É que me dan ganas de pedir que o poñan outra vez, a verdad. Preséntovos a quen nos acompaña hoxe para falar disto, Diego Muiños, que é Community Manager do Celta e como dato exclusivo vou contar que unha persoa nacida despois do 2000, non? Está ben? E Gai García, que non vos vou contar a súa idade porque tampouco a sei, pero é director de marketing... 43. Bueno, está ben. Director de marketing e comunicación. Entón, eu vou dicir que son Andrea e que teño 35 para estar todos na mesma... Temos un pouco de todo. Está ben. Comezo un pouco polo tema da Oliveira, aínda que non nos imos entrar nisto porque xa é o que xa o coñecemos todos, non? Pero eu sí que quero saber, o que vos dicía antes é que saiu en moitos medios internacionais. The Guardian chamouno o himno de fútbol máis ambicioso a nivel artístico da historia. E a Rolling Stone puxo como a quinta canción máis importante do 2023. Que onda? Como se recibe isto? O sea, supoño que en algún momento vos daste conta de que está indo ben, pero cando The Guardian di que o himno de fútbol máis ambicioso ata o momento, que se di? Que entre vos? A ver, non sorprendeu tanto como poda parecer, pero conto por qué. Porque cando xa estábamos un pouco avanzado o proceso de desenvolvemento do himno e do vídeo, sobre todo, o convencimento que tiña Pucho Zetangana con que isto iba a ser algo rompedor a nivel mundial,
el transmitía, non? Que decía, deixarme facer isto como eu creo que temos que facelo e vamos a chegar a todo o mundo e vais a falar deste vídeo en todo o mundo. Cando tes unha persona como él intentándote convencer de algo así, pois a verdade é que logo, cando se iban dando os pasos, non os máis que os pasos, os recoñecementos, decíamos, anda, isto tal cual nos dixo puxo que iba a suceder, non? E lembrades vos do primeiro feedback así tochísimo internacional que houvese? Ou no fondo como xa era todo un caldo de cultivo e a expectación era tan grande e isto xa se ia levantando, non tedes aí como un input? A ver, eu creo que a mañán seguinte, despois da estrea, empezou a haber moitas crónicas. Eu creo que esta de Guardian chegou apenas un par de días despois. Entonces ainda estábamos nesa borrachera emocional e física un pouco tamén e de recoller todo o feedback do himno. Eu creo que foi, pois nada, neses 3-4 primeiros días foi cando xa notamos que efectivamente empezaban a cumplirse as predicións, non? Eu quero preguntar, agora xa, sin caretas, non? Cal era a relación vosa nese momento con Little Spain e con Pucho? Foi realmente algo orgánico como nos chegamos a creer ou era xa algo que empezou cunha campaña pensada? Realmente Pucho le matou a man e dixo «Soy voluntario». Pois sí, aquí Diego non Que estaba forte. nese momento, pero sí que Diego é unha das persoas que traballan a día de hoxe pois tomando, ademais de escribindo, pois tomando un pouco o pulso do celtismo. No caso de Zetangana, xa levábamos moitos anos pois lanzando pois como un pequeno flirteo en redes, non? Que Zetangana etiquetou a Celta nesto, pois o Celta etiquetaba a E el Zetangana. recollía, sí, claro, el recollía. Sí, el decía nalgúnha entrevista que eu son eu do único equipo do que son do Celta, entonces o Celta poñíalle un like, algo un pouco nesta liña, facémolo sempre, o sea, non é só con Zetangana, sino que con moitos artistas, non? Aí. Sí, principalmente tamén enfocamos en todos aqueles artistas, personalidades que amosan un pouco o seu celtismo. Falamos de Ana Peleteiro, por exemplo, de que máis podemos falar de Martín de la Puente, deportistas, Dirty Sack, que fixo unha campaña connosco da presentación da segunda camiseta deste ano. Entonces, todo ese tipo de artistas, personalidades que amosan o seu celtismo, que realmente representan o celtismo, sempre queremos estar da mão con eles e traballar con eles, telos presentes nas nosas canles e darlles a visibilidade que xa teñen. O sea, no momento, para nós sabíamos que era un candidato, aínda que nunca faláramos deso, non? Entonces, estaba como nas quinielas internas. Claro, era Zetangana ou Carlos Núñez nese momento, non? Sabemos que Zetangana é moi celtista, como molaría poder involucrarlo nesto. Pero, cando puso ese tweet, sí que foi a sensación de tocounos a lotería. Claro, de, isto non podemos deixalo escapar, esta oportunidade. E todo o mundo estivo de acordo no clube, dicir, houve que convencer a alguén, porque entendo que eso a nivel orzamentario é unha aposta grande. Sabes que vas recoller, en realidade, se traballas en comunicación, pero sabes que tes que apostar moito. Na primeira conversa non saen cifras, nas primeiras conversas saen declaracións de intencións en cuanto a como traballar, como involucrar a cultura local no proxecto, digamos que realmente a nivel orzamentario, pois, claro, hubo un salto no momento no que dices, xa temos un himno, unha grabación, non? Involucramos nela artistas locais, a coral, pandereteiras, escritores, e agora como levamos isto a un videoclip que é esa histórico. Pero histórico non só para Celta, sino para a música española, que, bueno, que ao final chegou ata os Grammy, etc. Aí é onde empezábamos a falar de orzamentos. O sea, que non foi difícil ter que xustificar o que queríades facer, non? Era algo como de, isto acaba de pasar, hai que recoller este guante que nos acaba de lanzar e pisar acelerador. Foi moito máis tranquilo do que parece, porque este tweet foi do 21, non? Sí, fevereiro do 21. Sí, foi do 21. El nese momento estaba lanzando o disco al madrileño e a gira comenzou no ano 2022. Sí que é unha persona que traballa en proxectos moi concretos. O sea, moi concretos, moi en monotarea, non? O sea, é increíble a súa capacidade artística de produción, pero el céntrase na gira, ao rematar a gira céntrase no proxecto do Celta, ao rematar o proxecto do Celta céntrase. Entonces,
ata que realmente sentámonos a falar deste tema e empezamos a poñer en riba da mesa as cartas e dizer, oye, vamos a facelo, apostamos por ti, ti apostas por nós, de que xeito facemos? Isto foi casi en xaneiro do 23. E o convencemento interno da súa figura non gustou, porque xa nese momento estaba facendo a xira de Sin cantar ni afinar. Non había que explicarlle a ninguén quen era Zetangana en xaneiro do 23. E a nivel orzamentario, pois o vídeo, que lóxicamente ten unha aposta orzamentaria importante, non? Como el era mismo, como xa tiñamos a canción, el facía esa defensa, non? De quero levar isto a este nivel, boa parte do club estaba moi convencida de apoialo nese sentido. Entón, bueno, foi un proceso moi paulatino, non? Ao longo de 2 anos. Non foi como primeira conversa, este é o meu orzamento, non. O orzamento, digamos que o susto nese sentido foi casi en maio do 23, apenas un mes antes de publicar. Entonces tampouco foi un debate nin difícil, nin complicado. Aí xa o tiñamos bastante claro que tiñamos. Zetangana voluntario, me quedaré casi con ese titular antes de que Zetangana voluntario, que me parece lo más como titular de resumo. Podes nos contar un poquinho o contexto da rodaxe do videoclip? Porque sí que lendo e investigando un poquinho na rede, tipo hai lugar nuns días que eran como especiais para o equipo, ¿no? Como que estabades aí a ver, pero en cambio era un momento moi emocionante. A canción rematámola en, pois creo que entre marzo e abril. Nese momento Celta estaba con Carballal rozando postos europeos. Unha subida moi alta. Entonces, víamos un final de tempada relativamente cómodo no Deportivo, e na parte pois marketingiana pois estamos pensando como darlle forma ao videoclip, non? Coincide, pois, bueno, que lembro exactamente o día que rematamos o himno, como que a grabación se pecha, que chámame, pois, Chabela, unha persona de confianza do equipo del, e dice, oye, algunha vez cortouse a ponte de Rande para facer algo? Eu non, dende que abriron creo que nunca se cortou por ningún motivo. Vale, pois queremos cortalo para facer o videoclip. Pois a partir de aí, sácalle a idea de que eso se pode facer, non se pode facer. Bueno, foi como un mes moi tolo pedindo permisos, involucrando a miles de personas na rodaxe, etc. E a circunstancia curiosa foi que o equipo enganchou unha racha de 8 ou 9 partidos sen gañar, e que coincidiu a mesma fin de semana a rodaxe do videoclip, na mesma, digamos que nun intervalo de 12 horas, a rodaxe do videoclip co último partido que nos xogábamos a permanencia, tendolle que gañar o Barça. Tremendo eso, ¿no? Sí. Dicir, estamos aquí sufrindo, por un lado, lo estamos petando, venga, acordando a ponte de Rande, e pola outra, se nos caemos, nos defenestramos. E coa sensación de, cunha carga moral, ademais de vamos a celebrar o noso centenario en segunda, estamos facendo o videoclip e o himno máis ambicioso que se fixera nunca no fútbol mundial para defenderlo en segunda división, o sea, había unha presión, e isto, creo que a rodaxe rematáramos en torno ás 8 da mañán, e o equipo xogaba ás 7 da tarde, o sea, unha locura. Bueno, guai, ¿no? Ata aquí sabemos, ¿no? Eu creo tamén, falando aquí cas compañeras de equipo e con máis compañeros de profesión e de comunicación, que eu xa sei que isto forma parte dunha iniciativa continuista, porque mo comentastes e porque se viu, pero que aí se detectou que, que isto conectou moi ben, aparte de porque estaba Zetangana detrás, a expectación foi moi grande, todo isto, porque chegou a... É dicir, eu non son moi futbolera, houve unha época na que fui bolseira de deportes e cando facías pezas do Celta dicíanme que era do Depor e cando facías do Depor dicíanme que era do Celta, en comentarios aí a xente e eu decía, bueno, unha vergüenza, non? É dicir, a min non me fascina o fútbol, pero en cambio isto pareceme un fenómeno increíble, estou enganchadísima, por eso digo que poñan outra vez o vídeo e é pola identificación, non? Porque conseguistes reflectir a identidade galega, máis alá do que o clube. Contádeme un pouco como chegades a esta conclusión de que a clave desta liña continuista que empezou aquí, que tedes agora e que despois se queredes, e espero que sí, me contedes como vais seguir, era eso, un pouco a identificación da identidade e do orgullo da xente de ser de Galicia. Realmente é algo que temos diante, non hai que forzar nada. Nos formamos parte da cultura galega e simplemente tenemos que, pois, de alguna forma dinamizala.
Ben é certo que nos últimos anos perderamos un pouco de territorio en canto do galego, pero é que é algo que temos diante, é algo que non temos que ocultar, temos que promocionalo sempre. Tirar por esas canles galegas, xa vestes o himno, pero o de xeamos en galego case todo, traemos a Bram Cupeiro, a Fillas de Casandra, o Entroido, o documental do Entroido, todas as iniciativas que facemos, non é algo que colléramos un día e digamos, no, vamos a facer Claro, isto a porque pregunta, tal. sí, o sea, eu iba por, detectouse aquí en plan, buah, que ben funcionou isto, esta é a nosa liña, ou foi algo moito máis orgánico dicindo, isto é onde queremos posicionarnos, porque como clube tamén somos isto. É que isto é o noso. Non é que queramos posicionarnos aquí, é que nos formamos parte de Galicia, formamos parte da cultura galega, e o Celta tamén forma parte de moitísimos galegos e representamos a unha grandísima cantidad de xente. Esperemos que se sintan identificados e orgullosos connosco, por suposto. Sí, de algún xeito, un dos nosos principales temores é o rematar o proxecto do himno, e que, por suposto, foi un punto de inflexión, e despertou un celtismo latente que igual estaba aí, pero non era activista, non? Era eu son do Celta, pero non vou a Balaídos, ou non todo xira en torno a ir a Balaídos, pero son do Celta, pero, bueno, porque hai que ser dun equipo, non? Conseguimos trocar, non? E que ese celtismo pois estivera máis vivo, máis activo nas redes, alrededor dos partidos, etc. Un dos nosos medos era pois, bueno, que o proxecto do himno se interpretase como unha flor dun día, non? Un momento, como unha acción puntual sin continuidade. Entonces, sí que é verdade que despertou, pero que non deixaba de, pois, bueno, de recoller un sentir de que o Celta, se algún día perdeu o foco de apoiarse nos seus valores, nas súas tradicións, na súa cultura e no idioma, pois foi un camiño errado e afortunadamente, pois, bueno, é evidente que é un acerto, é o lóxico, xa é que non sentimos que inventáramos nada, non sentimos que dixéramos definimos unha estrategia de marketing acertada, simplemente é seguir o teu dun xeito orgánico o que entendes que representa e que demanda o celtismo. É simplemente E o que non é sentido celtismo, común. O Claro. sea, estábamos onte na oficina e con Eira, a miña compi de redes, estábamos revisando o vídeo e ao rematar dixenlle, é que son do Celta. Por que? Porque todo o que vexo me parece para mí. É que é un pouco como o Celta, pois dentro dos seus inicios, ata incluso remontome a parte máis fundacional do Celta, pois sí que tiña ese afán, non, de ser un equipo pois que representase eses valores, esa cultura galega, ese galeguismo, non, de casi hai máis de 100 anos, pois é normal que se defendes eses valores, pois hai a xente que igual guste ou non lle gusta o fútbol, pero que se sente identificada co equipo. Ao final, o fútbol non deixa de ser un vehículo de aglutinar sentimentos de pertenza. É unha nova boísima que xente que non sigue o fútbol se sente identificada co Celta. Iso é, pois non sei, para non sei, un orgullo tremendo, non? Que escoitar, non me gusta o fútbol, pero son do Celta. Perfecto. Sí. Porque iso quere decir que vas a ser do Celta sempre. Cando estés rozando postos de Europa ou tamén cando estés en postos máis baixos, non? É que non queremos ser o equipo de Galicia de chegar e dicir, somos o equipo de Galicia, estamos aquí, tal. O que queremos é ser un equipo para todos os galegos. Moi bonito eso, Estaba así como repousando en plan de, bueno, corazón. Quero que me contedes casi entón vos un pouco. A primeira campaña así grande que vimos foi esta, pero despois viñeron máis, pois, a da camiseta cos concellos, a Reconquista, isto que comentabas ti, Diego, de traer a Bram, Cupeiro ou a Fillas ou a Balaídos. Bueno, contadme un pouco como foron seguindo eses pasiños, que foi o que seguistes facendo despois, o documental do Entroido, todo isto. A ver, o listón do himno quedou tan alto que claro, que ao final é como unha autoexigencia moi forte, non? No caso, por exemplo, da campaña da camiseta, deixábamos o acordo con Adidas, que é unha marca maravillosa, pero que sí que nos limitaba moito a hora de crear camisetas, non? A creatividade. Sí, a creatividade, non? Adidas é un xigante e digamos que non as nosas propostas para as camisetas non tiñamos ese marxen que sí que nos dá Hummel, non? Entón, na primeira camiseta con Hummel, pois claro, fomos con todo. Pois queremos levar o nome dos 313 concellos de Galicia na camiseta. Por suposto, podes facer?
por suposto, aquí a tedes, non? Entonces, para nós era moi importante que destacar ese insight da camiseta na primeira comunicación que facíamos con Hummel, non? Porque, ademais, vas dunha marca moi grande, un xigante mundial como Adidas, a unha marca máis pequena, queríamos destacar que ese cambio era para mellor, non? Entonces, é aí cando decidimos facer unha comunicación onde poña en valor que esa camiseta representa a todos os concellos de Galicia. Logo, deuselle continuidade a través de redes tamén, non? Con toda a cartelería. Sí, todo o tema, por exemplo, das fichaxes, o que fixemos foi, cada vez que fichábamos un xogador novo, collíamos a foto do cartel que hai na entrada de todos os concellos, do mítico de chegas a Laza, benvido a Laza, tal. Pois poñíamos eso 5 minutos antes de anunciar o fichaxe, para seguir esta línea continuista de todos os concellos. Sí, señor. Son moitos. Eu só coñezo unha persoa que saiba todos os concellos de Galicia, que é Carlos Meixide. Carlos Meixide, sí. Non hai máis. E agora, pois, quen fixo a camiseta. Bueno, eu de memoria non o sei, pero Diego igual sí que, aparte Diego é moi bo, todo o equipo de redes, pois buscan ao final eses vínculos, non, dos xogadores que son de aquí, pois evidentemente que destacar moito a súa procedencia, non? E incluso buscar eses acumes, non? O búfalo de Tomiño. Sí. Chegas incluso a buscar, a identificar xogadores que non son de aquí con barrios e dicen, non, como é o de Ilais. Sí, temos posto alcumes a xogadores, por exemplo, Fran Beltrán, que é de Matamao, que é un barrio de Vigo, Ilais Moriba, que é de Teis, pero por facernos sentir tamén un pouco nosos, sabes? Que saiban un pouco E tamén para eles, onde están, non? claro, onde están, e que para nós son importantes, que coñezan onde están, a cultura, todo o que rodea máis aló do Celta, e que se sintan de Vigo, se sintan galegos, eso é fundamental para que se sintan cómodos. Hai veces que os xogadores están decidindo o seu futuro, non? Por que equipo apostar para firmar un contrato. Coméntase que o himno, o vídeo do himno é bastante decisivo neste tipo de decisións, non? Igual que as instalaciones, mira, as miñas instalaciones, o meu tal, o entorno, non? De, pois, a un xogador que gustaría máis pois, vivir cerca do mar que non, pero unha dos primeiros bautizos que se fa un xogador, non? Por parte do noso player care, o responsable de acollelos, ensinarlles o himno, non? E agora xa non só o himno, non? Senón que, pois este tipo de vídeos onde se ve toda a maxia que hai alrededor do estadio, todo o pulo da afición, pois, é un pouco, pois, de algún xeito as campañas, intentar que non sean cápsulas pechadas, senón que teñan unha continuidade que podan crecer orgánicamente, non? Así como unha ramificación. Sí, eu quería preguntarvos o que che comentei antes que me chamase un pouco a atención, pois que vos expandides a outros formatos, un pouco como o documental do Entroido, que é unha peza moi longa. Eso, como decidides pasar a facer unha creatividade así pro equipo? Pois... Non é algo tan pequeno, non é un videoclip, non unha cápsula, non unha camiseta, é xa un documental. Me alegra que me hagas esa pregunta. Non, a ver, no tema de redes, vivimos un pouco baixo a tiranía do algoritmo, das métricas, as nosas métricas de redes, que estamos moi orgullosos delas, que logo, se non tamén as explica Diego, pero digamos, estamos moi ben posicionados no top 10 da liga, etc. Pero parece que te obligan a ir a un contido contido rápido, vídeo fácil, viral. Scroll. Scroll, e esta tendencia es viral, vamos a hacerla, 1 millón de views, contentos, non? Unha das principales preocupacións nosas nos últimos tempos é non, digamos que, non ser escravos desas métricas, non? Porque si nos guiamos por o contido que ten máis visualizaciones, non? Pois estaríamos facendo todo o día contido viral en TikTok, buscando pois a anécdota que non ten unha profundidade narrativa que queda máis alá que simplemente a anécdota pola anécdota, non? Sempre é un xeito de falar, pero sempre como o bailecito do TikTok é máis fácil que consigas 1 millón de views con eso que nun vídeo explicando pois a orixen dunha tradición, non? Afortunadamente conseguimos buscar ese equilibrio entre non quedarnos atrás en métricas, porque é moi importante, sobre todo para os patrocinios, non? Sí. Ter 300 millóns de views ao ano, crecer en seguidores, etc. Pero ao mesmo tempo facer un espacio onde podamos contar as nosas historias e que non este igual o resultado en cuanto a métricas, non? E digo que non este igual porque sabemos que a longo prazo
é moito máis productivo. Entonces, o documental do Entroido é un documental de 25 minutos casi, cunha posta de produción que hai, desplaces un equipo a Berín e a Viana, dedícase tempo a facer pois, unha investigación previa, un guión, bloqueas a un xogador que é Hugo Álvarez, que dá ali tamén para facer a narración. Digamos que nese tempo, o sea, se colles as horas e personas que dedicaron tempo a ese documental, poderíamos ter feito moito contenido viral para outras redes. Sí, claro. Pero non estaríamos sementando celtismo, non? Entonces, aí intentamos buscar ese equilibrio. E o documental do Entroido é un exemplo claro, non? Dun documental máis reposado que non vai ter 10 millóns de views, pero si ten 100.000, estou convencido que son 100.000 personas que van a ter unha vinculación co Celta moito maior que a que se pode dar un vídeo que lle das like nun segundo, non? Que non desprecio ninguna cousa, o sea, non é que prefiro unha cousa que a outra, pero sí que nos sentimos moi cómodos contando esas historias e un pouco un camiño hacia onde queremos levar os contidos do Celta, non? Que non se queden na tendencia viral do momento, oye, isto funciona moi ben, sí, pero tamén contemos unha historia, non? E no caso de Ourense, pois tendo centas non, pero decenas de peñas celtistas en Ourense, a reflexión foi como, por que nunca fixéramos isto? Eso que Ourense fixo Vigo, digo como ourensana, claro, sí, que vamos a ver. Claro, son vigués, pero tamén de familia de Ourense, o sea, que no meu caso do barco, o sea, que vamos, por que nunca fixemos isto? E pensamos que igual incluso era un pouco ofensa para eles querer levar o Entroido, que sabemos que é religión en Ourense, sí, querer leválo a Balaídos, ou preguntamos algo como aí pequena, ole, que vos parecería levar as vosas figuras do Entroido a Balaídos? E casi como dicindo, bueno, a ver que nos dicen. Con orgullo. Que vos parecería se íbamos nos ali e vos gravamos como vos vestides e toda a historia que hai detrás? Foi sorpresivo e a verdade é que ese contido se cadra do que estamos máis orgullosos ao longo de todo o ano. Mais incluso cun spot que funcione moi ben ou que che dea un premio ou algo así. Que guai. No, sí, é que está guai. O sea, como que parece que, eu entendo que, claro, todo vai alrededor do clube e alrededor do fútbol, pero parece que eso, para moita xente, para min, por exemplo, xa como usuaria, queda nun segundo plano, como que eu vexo outra cousa que está por enriba e despois chego abaixo e está iso. É como que me la coláis literalmente por aí. Sí. E no tocante a redes, Diego, cal é a favorita? O sea, cal é que máis vos funciona? Ou xa sabedes que contido vai funcionar en cada rede e xa o tedes super medido? Non sei como é de grande o equipo de redes tampouco. Somos un coordinador de redes sociais, unha responsable de comunicación das Celtas, Gael responsable de comunicación, marketing e prensa, 3 community managers e que me deixo atrás? E, bueno, logo o equipo de audiovisual. Equipo audiovisual, cámara, fotografía. Un equipo grande en cuanto a personas, pero claro, logo, por exemplo, cando alguén dice temos 3 community managers, a xente, 3 community managers? Increíble. Cantos perfiles levamos o día? 30 e? Pues levamos 36. 36 perfiles en redes sociales. Porque, como 36, non? Empezas sí, a botar contas. Son diferentes canais, diferentes redes, diferentes contas. Temos a conta de Centenario, temos a conta de Canteira, temos a conta do primeiro equipo, a conta das Celtas. 36. Idiomas, árabe, chino... Bueno, e en distintas quendas de traballo tamén. Vamos aquí a reivindicar que non hai que estar todo... Claro, sí, ademais, intentando respetar que, claro, aí eso fago unha defensa ultranza das condiciones laborais de certos sectores, no caso dos community managers, non, nos equipos de fútbol, traballas durante a semana e o fin de semana faz o partido e o domingo, o día libre, vas a crónica e tal e cual. Aquí, cando tes 3 communities é porque normalmente necesitas a 2 e un que faga turnos, non? E ainda así, logo hai unha parte de votar o que non está escrito por pasión e porque se cree no traballo tamén. E tampouco publicamos tirados no sofá así, co ordenador, tal. Chegamos temprano, facemos unha planificación para toda a semana, diaria, desenvolvemos as publicacións e preparamos moitísimas cousas durante o día. E xa vai contido específico para cada rede ou hai unha rede que en realidade despunte, que digades, a ver, sí, traballamos para todas, traballamos o contido adaptado para cada unha, sabemos que público está en cada unha, pero aínda así a estrela é... Todo. Todo, bueno. Depende para quen. Depende para quen, claro, porque a estrela é... Eu sempre pensei que a rede estrela do fútbol era Twitter. X.
Para Para mí, personalmente, sí. Para opinión, Para cualquier Twitter, outro, non? sí. Para se queres ver un poquinho onde podes estar metendo a pata ou que pode estar funcionando ben, Twitter. Para views, TikTok, non? Para views, TikTok e Reels. Sí. Reels, claro, é que depende un poquinho para que. O contido adáptase, lóxicamente. Para LinkedIn outras cousas, para que todo, Sí. para WhatsApp outras, realmente pues, sí que se adapta. E a planificación, bueno, imagino que será algo que intuides, non? Pero hai un traballo de planificación brutal cando levas 36 casi perfis con comunicación. Ademais, hai unha que podes planificar e outra que non. O sea, ti podes Claro. prever que vayas a ganar un partido, pero non podes planificar si perdes, si ganas, si un xogador se lesiona, si non, si un xogador marca 3 goles no campo do Barcelona ou non. Hai moitas cousas imprevisibles e que entonces que sobre a planificación estruturada dunha semana logo vas enchendo ou sacando, pero normalmente a maiores todo o que se Hai publica. que ser celtista para traballar no Celta, entón, non? Eu son moi celtista. Bueno, É un se en plus. algún momento queredes facer algunha pregunta, levantade a man para que logo non se perda o fío da conversa e facedea, que vos achegan un micro e contestan. Falaches das celtas antes. Sí. Comentadme un pouco sobre este proxecto, como nace e como tira pa diante. Pois era un debe do club, o fútbol femenino, pero era unha débeda con mayúsculas, éramos conscientes delo. E foi unha das primeiras cousas que un pouco, pois, bueno, en base polas infraestructuras que había no clube, pois era un pouco o impedimento que había, pero sí que é verdade que cando chegou Marián Mouriño á presidencia foi como, dame igual, isto hai que facelo sí ou sí. Non se de pois mercar unha praza un equipo que xa estivera pois, en segunda ou en primeira non, pero igual en segunda, priorizouse facer unha base de canteira, non? Entonces, sí que se partiu dun primeiro equipo e de, creo que son 6 equipos de canteira, non? Bueno, e dende a cuarta división, que estamos, o que sería a cuarta división, cuarta categoría. Entón, o que sí que tiñamos claro é que independentemente de onde, que igual empezábamos máis abaixo por ser máis fiéis ao ideal de ter unha canteira, de ter 200 nenas aprendendo a xogar o fútbol nas nosas instalacións, pero que a comunicación non podía empezar, non podía deixar de ser ambiciosa. Entonces, o proxecto imos a comunicalo, independentemente de que empecemos en cuarta, en primeira ou da posición na que estemos. Por eso as celtas ten unha propia responsable de comunicación e ten un traballo para contar tanto o primeiro equipo como a canteira específico. Creo que, según lanzouse o proxecto, o sea, no que no ido das redes sociales, as métricas das celtas son as métricas de mitade de tabla dun equipo de Liga F, da primeira división. Está sorrindo contentísimo. Sí. Está mal dicilo, pero o equipo galego con máis seguidores nas redes sociales. Sí, entón, bueno, hai unha rapaza facendo un traballo extraordinario nese sentido. De feito, tamén foi unha premisa. Non queremos que o traballo das celtas fágase nos ocos que nos deixa o primeiro equipo, o Fortuna ou outros proxectos. Queremos que hai unha persona dedicada en corpo e alma para este proxecto. A verdade é que notase, claro, notase de algún xeito, pois, bueno, apostar polo, independentemente de o que tardemos en chegar á máxima categoría, e apostar polo proxecto a nivel infraestructuras, a nivel equipo e a nivel comunicación tamén. E como nace ese nome que nos gusta moito a todas, a verdade? O nome das celtas? Pois isto non sei se se comentou públicamente ou non alguna vez, igual deu unha primicia. Un secretiño así, Igual deu unha non? primicia. Non, tiñamos claro que era que non queríamos que fose celta femenino. Claro, que me parecía un horror. Sí, que non queríamos que fose celta femenino, porque senón tamén tería que ser celta masculino, o primeiro equipo, non? Foi, Bueno, pues, aquí entra un aplauso, ¿no? Digo yo. No, ¿Qué es esto? E aí o que hubo foi pois un proceso de brainstorming, e a idea parece que queda así un pouco pola miña banda así un pouco oportunista, pero a idea neste caso saliu de Marián Mouriño, que dixo... Aquela implícase como... Totalmente. Por suposto. O sea, remángase e cando te digo que teño unha xuntanza das 4 e que non me podo quedar é porque está implicada ela na xuntanza das 4. Pero sí, neste caso, surdiu de valorábanse varios nomes e ela foi unha das que propuso, e se chamamos as celtas,
principio chocaba como as celtas. E logo, a medida que íbamos falando, as celtas, pois sí. E o mellor é cando ves que un naming, ben sexa para un claim dunha campaña, un naming para un produto, etc., cando ves que o adoptas nas reunións de traballo, que o adoptas no minuto 1, bueno, e para o lanzamento das celtas é isto, e a rapaza que vai levar a comunicación das celtas isto outro, e a camiseta das celtas, hostia, se o estamos utilizando xa nos internamente é porque funciona. Conseguimos que tivera esa identidade propia, non? Que non fora un equipo subordinado ao primeiro equipo. Un pouco fixemos tamén co que era o filial, que pasou a ser o Fortuna. Pero neste caso o filial é un filial. As celtas non é un filial. É un primeiro equipo, neste caso femenino. Entón, por eso que tenía esa personalidade, creo que sí que foi un acerto. Moi ben. E quería preguntarvos tamén un pouco polo tema da lingua, que este ano sí que estamos falando bastante da lingua no festival, pois porque o Instituto Galego de Estatística dixo que, bueno, hai xente que non... Hai adolescentes que non entenden o galego, que é algo así como bastante forte. Claro, é un tema complicado. Vos facedes moita comunicación en galego. É porque é activismo, en realidade, é porque hai unha responsabilidade a hora de comunicar, é porque é así, é porque é un equipo galego, porque sí que é algo que antes non se facía e que non se adoita facer moito. Pero vemos que sí que hai moito e moi bo traballo alrededor da lingua dende a comunicación e sobre todo dende o digital do clube. Que me contas? Pola nosa parte, completamente natural. Nos somos un equipo, todo equipo de comunicación somos galegos, sabemos falar perfectamente galego, e intentamos seguir con esa estrategia, seguir con esa orgánica de ter unha comunicación amplamente en galego. Tamén temos que deixar un pequeno espacio para castelán, porque sí, tamén o vexo, en temas como superinstitucionais poñémolo en castelán, pero digamos o 70%, 80% da nosa comunicación en galego. Pero xa che digo, é completamente orgánico, completamente natural do compromiso que temos de dinamizar o galego, de dinamizar a cultura, e que realmente somos un altavoz moi forte, e que se vexa as comunicacións en galego na Cale do Celta, a min como celtista, máis que como traballador, faime sentir moi orgulloso. É unha responsabilidade, logo falamos das métricas do galego, por certo, que non me olvide, pero é unha responsabilidade, o sea, nós, que non é pretencioso, pero creo que somos o maior soporte publicitario que hai agora mesmo en Galicia, non? O Celta, a nivel impacto e a nivel visibilidade, non? Entón, para nós eso é un deber, unha responsabilidade. Eu agradezolo, como galega. Claro, é que non consideramos que sexa unha opción ou algo que se poda vincular a unha estrategia. É un deber casi moral do clube, non? De dizer, se ti tes 14 millóns de seguidores en redes sociais, se sabes que os teus partidos os ven centos de miles de personas, a túas redes as siguen, as túas interaccións, consideramos que é unha responsabilidade ser dinamizadores da lingua. O sea, poñer o noso grande área nesto, o sea, non considero nin que sexamos líderes en nada, nin moito menos, pero poñer o noso grande área porque as cifras son, e nos vindo de Vigo, as cifras son, meten pánico. De nós, na miña xeración, que xa dixen antes, a miña idade, tiñamos o Saberín Club, no seu momento, había, isto sona xa moi de abuelo cebolleta, pero non había internet, ou non había internet nos móviles, entonces boa parte do contido que consumíamos non había móviles. Non había móviles, que non quero que pensen que son tan maior, claro. Pero moito contido co que conectábamos a miña xeración cando tiña, non sei, 12, 13, 14, 15 anos, tiñamos acceso a ese contido en galego, e poido salvar un pouquiño a conexión, non? E podo defender. A día de hoxe, os últimos datos, ti comentaras un día, non? A última enquisa do galego. Do IGE, era así. En Vigo dá moito medo, non? Entonces, para nós poñer o noso grande área, pois é unha obriga. Onte tivemos unha charla na nosa sede do proxecto novo que sacamos de Río, que é un proxecto precisamente Río 1923, un proxecto para darlle impulso a este tipo de iniciativas culturais que saen alrededor do Celta,
estaba María Sández, que é membro da Real Academia. Pois, bueno, intuyo que un pouco da nova directiva da Real Academia que ábrese un poquinho máis ao mundo, non? E dicía que reflexionaban dentro da Real Academia de que teñen que apoiarse moito no fútbol porque unha vía de chegar á rapazada dun xeito moi directo, Orgánico, non? sí. Entonces, nós, falando con ela, decía, conta con nós para o que precises porque é unha responsabilidade. E digo das métricas porque... Sí, contame eso, que me interesa a mí. O que poda parecer, non? Bueno, igual queda moi ben simbólicamente ou queda moi ben simbólicamente non, pero a nivel moral queda moi ben apostar polo galego, pero claro, eso vai nos penalizar nas métricas, non? Ese é o topicazo. Claro, que ninguén no estábamos clube como dixo equipo. isto. Ninguén dixo isto antes de que empezases a comunicar nunha porcentaxe tan alta en galego. O tema de, bueno, é que, bueno, aquí os creadores e as creadoras dignos todos os días que teñen un montón de comentarios de porque se lo puxeses en castellano te entendería máis gente. Vos non tivestes este debate interno? Non houve alguén que dixo... Sí, hai, Pero non sempre me pode deas haber- nomes. Sempre pode haber ese ruxe de ter dúbidas de que se o galego vai funcionar ou non vai funcionar, pero sacando os datos á mesa, Xa. somos o 8º equipo con maiores interacciones de toda a liga, só superados por os equipos que xogan competición europea, Madrid, Atlético de Madrid, os máis grandes. Entón, pois, vese moi ben reflectido que o galego pode chegar a onde quera. Entender se entiende, entonces. Por supuesto. Bueno, Entiendes, pues sí. nada, Eso hai que al final- intentarlo. Háblame despacio que no te entiendo. Sí. Nada, pois quedame así como algunhas preguntiñas un pouco máis de cotilleio para min, casi, Sí. Son como de rexouba, de... Eu nunca escoitei o himno no estadio. Como foi a primeira vez que o Tens escoitastes? que vir, entón. É heavy, non? Sí, teño que vir. Tens Bueno, vir, estás invitádeme que convidada. quede grabado e vou. Estás convidada. Pero que onda, como foi? Brutal. É que hai que vivilo ali. Sí, ¿no? Hai que vivilo ali. Hai que vivilo. Sí. Para min é unha experiencia que todo o mundo debería poder vivir, que é ver como 24.000 persoas están cantando un himno en galego con toda a carga que ten, con todo o poder que ten ese himno, que ten unha resonancia preciosa. Realmente, a min saltaseme as vagoas todos os partidos, pero sin excepción. Desde a primeira vez que os coitei contra o Madrid a temporada pasada, o primeiro partido de Liga, ata agora, creo que non hai día que non me emocione. É maravilloso, é precioso. Aparte, o ambiente tamén que temos en Balaidos, cada vez máis, dun tempo a esta parte, conseguimos que fora espectacular, cheo case todos os partidos, loitando por cosas grandes, está toda a afición connosco, apretando, hai momentos incluso que cantan o propio himno a capela durante un partido, e ese momento espectacular, porque aí todo o estadio está coa bufanda no ar, cantando o himno, e iso é o máis bonito que hai para mí. Sí que celtista de verdade, Sí, Non iba no currículum para empezar a traballar. Teño 23, 17 años de socio, xa. E os xogadores, como viven todo isto? Como empezaron a vivilo e como viven agora? Ou como viven que soy o himno e a xente estea tan emocionada? Supoño que para eles tamén é algo heavy, sobre todo porque veñen de fora. É que é unha emoción para todo o mundo. Sí. Ten unha trascendencia, incluso... Isto nunca poderás chegar a comprobar, pero ten unha trascendencia incluso deportiva, o sea, unha repercusión no que pasa logo no campo. A veces podes dicir, non pode ser tan exagerado que o himno poda condicionar o partido. O sabes o percibes cando notas que os xogadores, o corpo técnico, o adestrador están super pendentes de que, que suene ben o himno, que suene no volumen concreto, no momento adecuado, que tal, o sea, se un día non poñemos o himno antes do partido, eu teño unha chamada do corpo É que a xente técnico, canta seguro. genial. Eu cando escoitei por Sí. primeira vez sí que había xente que me dicía pero vai ser moi difícil de cantar para a xente. E digo, non, que parecen coros profesionais Sí. cantando. E afecta e crease, e agora faltanos unha bancada no estadio, pero cando este pechado o estadio pola obra, non? Cando este pechado e faga esa caixa de resonancia o propio estadio, porque agora moito da acústica marcha, senón, eu estou convencido de que eso vai sumar puntos a final de tempada. E a última pregunta que teño antes de dar paso á xente para que poidan preguntar eles que xa nos contastes o das celtas, que grazas por esta exclusiva aquí, Interplayer, pero que o que ven agora? Un adianto que nos podedes dar así unhas liñas mestras. Que non ven. A pregunta que non ven. Que é o que non ven. A ver, sí que un pouquiño seguir ampliando
digamos que o campo de traballo da comunicación do Celta, de Celta Media como produtora, non? Pois seguir crecendo nesa liña pois de ir buscando historias que, por suposto, teñen que ter un denominador común, un fío conductor que é o fútbol, pero que son historias que chegan a outros aspectos sociais, non? A determinadas casuísticas ou determinadas narrativas que podan trascender máis, non? Do que pode ser seguir, por suposto, seguir a actualidade do día a día, non? O sea, seguir a actualidade do primeiro equipo, dos adestramentos, das conferencias de prensa, por suposto, pero ter esa sensación, non? Esos primeiros reportaxes documentais, como chamemos, non? No que analizamos a vinculación do Celta, da afición do Celta coa afición do Atlético de Bilbao, non? Ou fúmonos a Senegal a contar a realidade que había ali alrededor da apertura dunha escola, non? E fixemos tamén un documental que, claro, se ti te dicen que o Celta abre unha escola en Senegal, pois, bueno, te podes quedar así, pode ser un bo titular, unha foto, pero se contas a historia que hai detrás da xente que está turrando ali por sacar adiante, non por sacar adiante futbolistas, sino por darlle oportunidade a esa xente de ser futbolistas e que a mera oportunidade en sí faga que desenvolvanse como personas, non? Entón, o que ven por diante, intentando seguir manter este nivel a nivel publicitario, de campañas, etcétera, seguir estando aí, pois, con ese plus de creatividade, de diferenciación, pero tamén unha parte de Celta Media buscar esas historias. Jolín, chicos, ahora que quero facerme socia teño que meterme na lista de espera. Porque é lista de espera, non? Isto é como o fin de ano do luar. Non, podeste facer carné celtista, Vale. que serás socia do Celta. A diferencia é que para ter butaca en Balaídos sí que hai lista de espera. Pero eso convido aquí a todos a que fagades carné celtista. Vale. Serás abonado do Celta a todos os efectos. Estás convidados. Eu sei dun que é Jorge Boquete, que non vai selo, que tamén un habitual do Interplay, e non o é, porque ele é do Depor, así é. Bueno, Jorge, sempre estás a tempo. Ves, Boquete, mira que te están convidando. Alguén ten algunha pregunta? Sí que hai, non? Bueno, pois, os compis de Produ achegarán o micro e serán para min, non? Así que ánimo, Eco. Non. Sí. Bueno, vou aproveitar que vos teño diante porque eu son de Vigo, pero levo en Lugo máis de 20 anos. Entonces, claro, a miña forma de vivir o celtismo é a través das redes. E, bueno, pois gracias. Pasastedes un pouco por encima, pareceme que facedes ben, dades respostas moi institucionais, pero repreguntouse vos. Entón, eu aproveito tamén. Con respecto ao uso da lingua, era unha reivindicación que se tiña desde o celtismo. Eu recordo aquel intento de conta en Twitter do Celta en galego. Bueno, non vou a dar a miña opinión, pero a resposta do celtismo estivo aí un pouco enfrontándose a iso, recordarédelo, supoño, e penso que un acerto, penso que, e gustaríame tamén que dixerades a vosa opinión, que este momento dulce que está vivindo tamén o clube, esa comunión ca afección, eu non o podo desligar dese uso da lingua, da traducción do himno de toda a vida, da palabra fauteza. Este tipo de sentimento penso que axudou moito a que xente como a min, que estaba xa fora, que facía moitos anos que non iba a Balaídos por impedimento territorial, pois realmente sí que estemos aí. Penso que tamén as celtas teñen o seu papel, tamén hai colaboración con creadoras de contido, de fútbol de categoría feminina, etcétera. O sea, penso que é un acerto tamén para que desa compañeira tamén a miña noraboa, sen ser un ninguén, pero vamos, como afeccionada simplemente. Entonces, eso, sin que vos metades igual en un follón, pero un pouco que me digades se tamén pensades que esta reconexión co territorio, ca lingua e co que era celtismo, o que pasa que parecía que o clube estaba noutro sitio, na miña opinión, está ligado a este momento que estamos vivindo agora. Moitas gracias. Vale. Como é o teu nome? Son Iria, e teño casi 42, o sea que somos da mesma. Que guai presentarnos así. Iria, non? Iria, vale. Vale, desculpa se parece en algún momento que hubo algunha resposta así evasiva institucional, porque, mira, parece que me remango incluso aquí para tratar o tema. A ver,
Nos cometimos, nos clube, non digo nos Diego e máis eu, que tamén teremos moitos erros no noso historial. Cometimos un erro como clube que foi, digamos que, querer chegar moi lonxe, se o clube fose unha árbore, non? Querer chegar moi lonxe, que as nosas ramas chegaran moi lonxe e regábamos as ramas, non? Dicimos non. A reflexión que tivemos foi temos que regar as raíces para facer un tronco forte e logo, se regas as raíces, as ramas chegarán a donde teñen que chegar, non? Temas como da conta en galego. Para min a conta en galego era como a mesa dos cativos nunha xuntanza familiar, vale? Vamos a sentar os cativos aí nunha mesa, que tomen as súas pizas, que non molesten, mentre aquí os maiores falamos en castelán e tal, non? Entonces, ese foi un erro mayúsculo que nos últimos tempos unha das primeiras decisións que pudimos tomar foi reconducir esa conta, non? E reconducir hacia unha conta máis de atención ao seareiro local, máis centrada no celtismo da xente que pode vivir o Celta dende as peñas, etc. Entonces, por suposto, asumimos, recoñecemos un erro, a diferencia, recoñecemos un erro nese sentido, e, por suposto, que vinculamos a reconexión, pero hai unha vinculación total en que tratando ben, traballando as raíces, vas a conectar co celtismo. Unha das premisas que trasladou todo isto, ao final, as organizacións son reflexo dos seus líderes, vale? Unha das premisas que trasladou a nova presidencia clube cando chegou hai ano e medio foi que quería establecer como 3 áreas de traballo, non? A conexión coa comunidade, a competitividade deportiva e a consistencia económica. A consistencia económica é casi a que menos interesa aos aficionados, non? Pero a competitividade deportiva, o sea, chegar o máis longe posible competindo e ter conexión coa comunidade, pois, precisamente, un poquinho aí. Pero sí que é verdade que desas, como comúnmente denominadas, esas 3 Cs, ¿no? Conexión, competitividade e consistencia económica, todo eso ten que estar arropado polas raíces. Entonces, cada movimento que facemos no clube nese sentido ten que ser coherente con eso. Entonces, de aí veñen esa toma de decisiones de retornar o galego donde nunca tivo que ter saído, que era a conta principal do clube. Vale? Facer esa, non digo defensa, non, pero poñer ese grande area todo que é esa visibilidade da nosa cultura, naqueles momentos onde temos o foco mediático, non? A min non me custa recoñecer que precisamente que o día que ven o Madrid ou o Barcelona a túa cidade tes un foco mediático moito maior que cando veñen outros equipos. Entonces, cando queremos facer como esa forza, non? Ese judo, non? De que utilizas a forza do teu adversario para gañar unha partida, non? Pois utilizamos a forza igual que ten o foco mediático do Madrid e do Barça para trasladar a nosa cultura ao resto do mundo. Entón, nada, recoñecemento iría totalmente de acordo en que esa conexión ven por aí e de que eu creo que o Celta ou calquera empresa ou calquera institución pode cometer ese erro de intentar crecer alonsado do seu ADN. Clubes de fútbol é moi fácil velo, pero tamén, eu que sei, poñemos o exemplo, o Furancho de toda a vida, que de golpe o Furancho decide ser un restaurante e que polo camiño perde a súa clientela de toda a vida, porque non, a miña clientela xa non a trato ben, porque agora me interesa unha clientela que me vai a consumir máis, a que tiven durante 20 anos no meu Furancho xa lle dou a espalda, non? Pois son historias máis ou menos similares nese sentido, non? Sempre ter os pés moi na terra e verse o ADN para tomar as decisións. Gracias, que a pregunta foi moi boa e se quedaba no tinteiro igual algunha resposta, pois era bo. Eu só vou dicir unha cosa, que non vai haber nada máis bonito que se podemos, o ano que ven levaremos, por suposto, Celta, a cultura e o galego por toda Europa. Bueno. Temos como os últimos 5 minutiños, aquí sí que vin por aí algunha outra man. Escollede vos, eu non vou escoller. Quen reparta o micro, que escolla.
Escolle, veña, ese chico. Ao final escollo eu. Ese, o que tes máis preto. Gracias. Bueno, a verdad que as miñas preguntas son un pouco, bueno, un pouco así de tonterías. A primeira era para saber que tanto bombo se lle deu ao meme de Iago Aspas en el Fornite, que vin que a conta do clube en inglés. Pois mira, sí que se llevou algo de bombo. Que internamente, para saber que tanto estuvo presente, si chegou a Iago, era algo así que internamente falábades. Logo, por segundo, quería preguntar, que isto non sei se pode responder vos, as fotos dos xogadores do Celta na Liga, pois non se sabe moi ben a onde están mirando, e era para saber se podía responder eso. E logo, como último, eu que son de Verín, a verdade agradecer todo o que facedes como clube, o do Entroido, por exemplo, todo o que tedes comentado hasta ahora do uso do galego, tal, que a verdade que entrar ás redes e ver un clube tan grande como Celta usar o galego en a maioría de ocasións que pode é algo moi bonito. E tamén, como comentabas agora, no partido co Barça, que usastes o Carnix para traelo de volta, e a verdade que é algo moi bonito pola cultura galega, e darvos as gracias por facer todo ese traballo. Moitas gracias. Moitas gracias. Era un cariño, non era unha pregunta. Era como un abrazo. Moitas gracias, a verdade. O tema do Fortnite de Iago Aspas, fixemos a nosa tentativa, fixemos as nosas chamadas, investigamos, non conseguimos de momento nada. Sí que falamos e, bueno, sabedes que as skins do Fortnite, Travis Scott, Leo Messi, non, Neymar, no? En su momento, bueno, Weekend, custanos moito chegar a ese nivel, pero non por elo vamos a deixar de intentalo. Eu creo que Iago é plenamente consciente do meme. Non o sei seguro, pero creo que sí que é consciente. Sí. A segunda pregunta era, perdón, esquecín. Dos xogadores, mira, teño que preguntar por que pasou eso, a verdade. A min tamén chamou a atención. Non sei se podo contar o que foi. Sí, a ver, conta. Pode contarse todo aquí. Bueno, pois vamos a contalo. O fotógrafo creo que puxo un papel, se ti estás aquí, o sea, se a cámara está aquí, el puxo un papel arriba. E dixo, no, tedes que mirar para arriba. Somos o único equipo da Liga que ten as fotos mirando para arriba, que parece que estamos mirando a un alien. Pero bueno, é igual. Ele fotógrafo saberá máis que a mí, seguro. Sí, no medio do ano que ven estaremos moi pendientes de que haya miradas profundas así a cámara. Porque o deste ano é terrible. É igual. Había máis preguntas por aquí. Este chico de verde, verdad que leva a cama levantada moitísimo tempo. Bueno, a mí me gustaría saber cómo ve desde dentro una persona que lleva muchos años en el equipo y tal, cómo ve las rivalidades que hay entre los equipos. Por ejemplo, el Celta con el Depor. Qué buena pregunta. Queres opinión personal ou queres opinión laboral? Non, pola nosa banda, mentras esa unha rivalidade sana que enriquezca o relato de cada equipo, etc., eu sempre a tope con buscar explorar esas vías de interaccións, con rivalidades, pero xa che digo, sempre non... Parece unha resposta moi tópica, pero que eu sinto así, o sea, non beso ningún enemigo a menos de Padornelo, o sea, do Padornelo pa aquí non beso ningún enemigo, ninguén con quen competir, senón que miro alianzas e miro posibilidades de facer cousas moi bonitas entre todos os equipos galegos, sesan de Coruña, sesan de Ferrol, de Lugo ou de Pontevedra, onde sesa. Entonces, creo que traballemos nesa liña conjuntamente, respetando, lógicamente, como celtistas, pues, home, sempre vas a querer estar por enriba, etc., pero respetando esa, digamos que esa rivalidade sana, pues vai ser algo normal. O Gaia estemos todos competindo. Eu lembro, ti lembrarás tamén, non? Esa primeira división co Compostela, co Deportivo, co Celta. O Gaia, algún día teñamos 3 equipos en primeira tamén. É que tampouco hai ningún problema de recoñecer de que nos podemos aprender deles tamén cousas, porque temos aprendido cousas deles, ao igual que espero que eles tamén aprendan cousas de nós, pero bueno. Esta chica que leva a cama levantada toda a resposta, xa, para que avise todo o tempo.
Ok, hola. Vin que vos, mentres falabades, relacionabades moito a cultura co seguimento, no sentido de que afundávamos na cultura para crear un seguimento para crear aínda máis cultura e vais basicamente retroalimentarvos mutuamente. Entón, quería profundizar un pouquiño máis niso e preguntarvos cal diríades que é a relación entre o seguimento e a cultura? Diríades que é o mesmo? Diríades que todo o que se sigue é cultura? Ou que hai unha diferencia entre iso? Moitas grazas. Relación, perdón, entre o sentimento. Non. Entre o seguimento de algo e cando ese seguimento se converte en cultura para unha zona, para unha persoa, para un país, para un equipo, no vosso caso. Eu creo, a ver, que a cultura construíse dun xeito consciente, non? É bo elevarse moitas veces a analizar para non despistarte, non? Como o que falábamos antes con Iria. É bo facer ese exercicio de reflexión, pero creemos que a cultura consíguese non e traballese no día a día. Hai cousas que surden espontaneamente, rituais no campo, na afección, que probablemente coa perspectiva dentro de 10, de 20 anos podamos ver que construímos cultura sin darnos conta de que estábamos construindo, non? Entonces, por suposto, ten que haber como unha red de conexións na que te apoyas en cousas que te identifican e que faz crecer a cultura que te representa e que aportas a ela e que faz que teña que poda desenvolverse igual en aspectos nos que antes non se desenvolvía. Onte nesa charla que vos comentaba falábase dese punto, non? De esa liña que como un pouco de presuizo, non? Donde, como era un caso dunha rede galega que se montou en Londres, non? De persoeiros galegos para facer como xente galega que vive en Londres, pois para poder relacionarse ali. E non convidaran a xente da peña de London Celtas. E non os convidaban porque lles decían que como sodes do fútbol, como despreciando non o fútbol como un vehículo de transmisión de cultura. A min, eu cando escoitei esa historia, pareceme, canto nos queda por facer por diante para que se entenda que ese tópico, non, do fútbol, hai persoas correndo detrás dun balón, tal, eso, hooligans na bancada, que é un elemento, e digo todo o fútbol, non o Celta, é un elemento moi poderoso para transformar, para aportar a cultura, para transformar vidas e para reconectar con a nosa orixen. Entonces, bueno, un poquinho esa a miña reflexión, que non sei se queda a resposta. Vale, a última. O primeiro que levante a man, esa persoa. Xa está. ¿Cuáles? Era. Vale, fago a pregunta un pelín con sentimentos encontrados porque son moi fan de Zetangana, pero simpatizo máis co Depor. Entón, quería preguntarvos a raíz deste proxecto como plantexades as relacións co resto de artistas da contorna galega. Por exemplo, Fillas, plantexades unha relación máis por proxectos a longo prazo ou cousas máis a curto prazo? Vamos moi sobre a marcha, O sea, a mí encantaríame igual tirar aquí como un speech moi estratégico de pensamos así, asá, como moi... Vamos moi sobre a marcha. Con María e Sara de Fillas, elas son de Vigo, son celtistas, que temos xente en común. O día que surdiu a idea de que primeiro colaboraran coas celtas e despois da súa actuación no primeiro partido das celtas, foi como dicindo, isto foi espectacular, hai que levar un día no que o estadio estea cheo e teñamos os focos de tal. E vamos, digamos que paso a paso de conversa, non establecemos un contrato de endorsement de Fillas de Casandro e Celta van a colaborar durante 5 anos e non vas a poder facer nada con outro equipo, non. O sea, é todo con Dirty Sack tamén, con Abraham, o sea, o da Abraham foi espectacular tamén, que chamounos uns días antes do partido do Barça, cando nos contou que gustaría facer algo con nós, bueno, o sea, non pode ser que este recibindo a chamada de Abraham Cupeiro ofrecéndose a actuar en Balaídos, non? Tes o día 23 libre? Sí, pois vente pa aquí que todo ese día a Barça. E as conversas con él son de, oye, cando teñamos un partido moi grande, no, que nos esteamos xogando algo, volves co Carnix, non? Entonces, é todo moi
moi orgánico, incluso queremos que, pues, bueno, bandas como Keltoi, que no seu momento son como bandas clásicas do celtismo, as pandereteiras, bueno, digamos que dar cabida a todo, sin ningún tipo de esquema contractual nin encorsetarnos en acordos, nin así. Si fluye, fluye, si no, pues no pasa nada. Hai que chamar a Aitana, que creo que non a deixaron no Bernabéu, a ver si pode aí, non? Sí, igual que dalle pequeno o Balaídos, non sei. Bueno, chicos, moitas grazas. Fíxose nos curto, a min polo menos, e eres seguro tamén que vin aí algunha man que, nada, pois, seguro que vos repreguntan si vos atopan por aí polo pasillo. Así que, Gael e Diego, moitas grazas. Espero que estiverades tamén e que vos gustase tanto como a min. E grazas por eses secretillos. Moi ben. Moi ben. E agora presento as chicas do meu podcast galego favorito, que son as rapazas do Fallado, que elas sí que o saben que xa están aí ao fondo. Gañaron o ano pasado aquí no Carballo Interplay o premio o mellor podcast e este ano sumámolos a Zona Pro para que falen con dous dos protagonistas do día, que son Blanca Martínez e Javier Ferreiro, que estrearán hoxe tamén, a noitiña tarde-noite, Mariliendre, a serie de Suma Content e a 3 Media. Así que nada, quedade aquí, que aínda queda un poquinho de xornada e moitas grazas. There we go. Sei cantar e sei bailar, sei tocar a pandeireta, me sei facer a burla de que me fai a pu. En defensa propia, seguramente discutido. Camiseta, me naja de suar e que mami faja puñeta. Sei cantar e sei bailar, sei tocar a pandeireta, me sei facer a burla de que me